Venga, tú mismo ya, Hola. empieza. Hola Dani, en directo Radio Marca. Bueno, contanos, como viviches o partido aí con ese gol a última hora e tamén cunha falta que fixeches que deu lugar ao tanto do Sporting? Sí, pois moi contento polo gol. Sí, o partido pois empezou pois un pouco mal co 1-0, pero a verdade é que logo pois dominamos bastante ben o partido e seguimos nesa línea, incluso na segunda parte merecemos os 3 puntos, pero bueno, un punto non está mal del todo neste campo e hai que facelo bo o martes. Que pasou nesa acción do gol do Sporting? Contanos un poquinho como foi esa acción. Sí, pois a verdade é que foi un balón que pensei que iba a ir para alante e logo pois reacciona así, eu iba pois disputando o balón con Dubasín, a verdade non sei como foi falta, pero son decisións do árbitro, el me dá como unha patada na cabeza, pero bueno, son cousas do árbitro e a verdade logo Otero mete un golazo, porque é un golazo, e nada, tivemos que remar para conseguir un punto. Dani, con que sensacións quedas nesta primeira titularidade no ano 2026? Bueno, pues moi contento por seguir sumando minutos, pero eu o meu plan o tengo moi claro, tengo que seguir traballando cada semana para intentar axudar o equipo, quedan agora 10 partidos e teño que axudar, sexa no banquillo, sexa no campo. Supoño que contento por ter esta opción de volver a ser titular. Dani, como viviche estes meses? Supoño que complicados, empezaste sendo titular prácticamente indiscutible, saíche do equipo prácticamente non tiñas minutos. Como viviche personalmente? Foi duro? Sí, a ver, un pouco sí, pero son cosas do fútbol. Cada xogador sabe que hai, pois, ten os seus minutos, outros non, e hai que aceptar o rol. Eu a verdade é que moi contento por estar neste equipo, que é un equipo precioso, e a verdade é que se me toca xogar ben, e se non, pois tamén, porque estou aquí apoiando, e son un máis. Dani, por que cambia tanto o partido da primeira á segunda metade? Pois é apretar un pouco máis. A primeira parte tamén dominamos o partido, eles non crearon moito, pero sí que nos faltou un pouco de ritmo. E na segunda parte pois apretamos un pouco máis, demoslle máis ritmo ao balón, e así foi que pudimos levarnos os 3 puntos. Vos queda a sensación de que, o que decías agora, non? De que foi un punto, pero poderon ser 3, que sempre é importante, faltando tan pouco para estar aí nesa posición de privilexio de ascenso directo. Sí, a ver, a segunda parte pois vese ben no campo que tivemos todas as ocasións. Sí que a verdade que o 1 pois é un pouco xa tardío, pero seguimos remando e intentando nos últimos minutos como últimamente a ver se cae o gol. Esta vez non caíu, pero moi contento polos puntos. Venga, el último aquí. Dani, o objetivo agora é pechar os puntos que quedan por disputar en casa, que é onde, bueno, o equipo ten a asignatura pendente este ano. Sí, nós temos que seguir nesta línea, intentando sumar, quedan 10 partidos que temos que ir ao máximo para intentar levar os 3 puntos en cada partido, e ese é o noso traballo. Venga, el último aquí. Tiveches medo de que anulase o gol? Que dicía o árbitro? Pois a verdade non me enterei moito, estaba ali na miña zona, non sei que pasaba, se era folla xogo mío, era falta. A verdade é que mirei para o banquillo, non me decían nada, e logo co pitido do árbitro que señalou o gol, pois moi contento. Vale.